O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño anunciou hoxe a creación dun comité asesor de cribados oncolóxicos con representación dos pacientes. O obxectivo é mellorar a detección precoz do cancro e compartir información e estrategias de avance. Durante un encontro en Santiago cos representantes da Asociación Española contra o Cancro en Galicia, Gómez Caamaño subliñou que o cancro é unha prioridade absoluta para a Xunta e que se está a abordar con rigor e transparencia. Queremos avanzar con un consello asesor de cribados, ¿no? En el que, por supuesto, están representados acciones de pacientes, aparte de clínicos y aparte de administraciones sanitarias, para seguir monitorizando esto con rigor y seriedade. O conselleiro destacou a publicación no Observatorio de Saúde Pública de todos os datos sobre os programas de cribado e anunciou novas medidas, como a extensión dos controis aos centros penitenciarios, o aumento da franxa de mulleres de 25 a 35 anos no cribado de cérvix e a ampliación a toda Galicia do programa piloto de detección de cancro de pulmón. En 2023, o cribado de mama permitiu detectar 950 casos, máis do 70% en fases temperás. A supervivencia das mulleres diagnosticadas a través deste programa acada o 98%. A detección precoz é un dereito fundamental dos enfermos. Para iso, unha política de cribados transparente e de calidade é tremendamente importante, non? A asociación ten posto todas as súas ferramentas a disposición de todas as comunidades, non solamente de Galicia, e todos os seus programas. En este sentido, os programas que nos temos liderado, por exemplo, son os programas de Máis Datos Cancro, programa que intenta homoxeneizar, ter datos de calidade para que todos e todas as persoas poidan consultalos e, sobre todo, para facer unha boa investigación e ter uns tratamentos axeitados os mesmos. Tamén se avanzou en cribados de colon e cérvix, unha cobertura case total e resultados que confirman a eficacia das campañas preventivas. O conselleiro reiterou o compromiso da Xunta coa prevención e anunciou o uso da intelixencia artificial e novos proxectos de investigación para seguir mellorando estes programas.